A edil de emprego de Linfe Cortizo e Mailo alcalde Xosé Crespo reuníronse este xoves con representantes da CIGA e coa directora da Oficina de Emprego Estatal para buscar unha solución ao problema de espazo nas novas dependencias de LIM. Tras a xuntanza, o rexedor pediu un esforzo para que o Servizo Autonómico e o Estatal queden xuntos nas mesmas dependencias. Hai que forzar unha negociación entre a Xunta de Galicia e máis a representación que teña estatal para que, unha vez que se gastou unha cantidade de cartos no local tan importante, primeiro para compralo e despois para reformalo, para acondicionalo, ahora que non collan as dúas administracións aí, parece un chiste. O rexedor insiste en que o problema se deriva dunha cacicada do goberno bipartito por mercar unhas instalacións insuficientes e moi caras e pide que vendan as actuais instalacións e se retome a idea inicial de construir un edificio novo para albergar ambas oficinas. O Concello cedería o terreo.